13 chaves para a maioría é o lema da campaña de comunicación coa que Compostela Aberta quere dar a coñecer o seu programa de goberno á cidadanía, unha campaña simbólica coa que queren postularse como a chave para cambiar o xeito de facer política na cidade baixo a premisa da atención á maioría da cidadanía e a participación veciñal. E para intentar cambiar as políticas de fondo, non únicamente intentar mudar as caras diante do que leva acontecido na cidade estes últimos 4 anos. A pesar de que algúns pretenden botarlle cemento a memoria e actuar últimamente como se nada tivera acontecido, nos creemos que independentemente de todo o que pasou na cidade, do feito, dos casos de corrupción, de inhabilitación dos 3 alcaldes, da corporación actual que non pasou por urnas, hai unha consecuencia de todo iso e é que non se gobernou para a maioría social. As 13 chaves para a maioría daranas a coñecer en Compostela Aberta nas vindeiras semanas. Son 13 áreas que expresan o seu proxecto de cidade, baseado na sustentabilidade, unha fiscalidade xusta, unha maior participación cidadá, a mobilidade ou a solidariedade.